Bo día, son Tucho e imos comezar unha serie de vídeos básicos sobre informática. Entón, o primeiro é dicir que cando falamos de informática, aínda que normalmente facemos referencia a un ordenador e o exemplo máis común, en realidade tamén nos estamos referindo a calquera máquina computadora, como por exemplo poderían ser móviles, consolas, a computadora de a bordo dun coche, un smartwatch ou calquera outro dispositivo intelixente, por así chamarlle, do que falades habitualmente. Ben, entonces, o que sí que creo que non é alleo a ninguén é decir que a informática se basea ou traballa con datos, vale? Entón, que son os datos? Pois os datos son unha representación simbólica de algún concepto, como por exemplo poden ser os números ou poderían ser tamén o texto, as letras, vale? Neste caso, por exemplo, 1924, 1924 sería un dato, pero que pode querer decir ese dato? Pois pode ser que esteamos a facer referencia, por exemplo, a data de nacemento do presidente americano Woodrow Wilson, a data de falecemento. Podería ser tamén que estiveramos a falar das 19:24, a hora a que estou grabando exactamente este vídeo. Podería ser, por exemplo, os euros que teño na miña conta, ou mesmo podería ser a letra do alfabeto número 19, T, ou a letra do alfabeto número 24, Z, e ser unha mensaxe secreta que quere decir Tucho quere a cebulón. Ben, entón, estes datos, este 1924, que non era máis que, pois non sei, unha serie de caracteres, podemos decir que representa información diferente dependendo de como o interpretemos. Ben, isto é un concepto importante, pero que imos deixar aí de lado cacho. Ben, entón, en informática, o tipo de datos co que traballamos son cadeas de ceros e uns. Cadeas longuísimas de ceros e uns que veñen a ser representacións no sistema binario. Ben, entón, en informática, esas longuísimas cadeas de ceros e uns, así como se suelen ver nas pelis cutres e representar ao estilo Matrix, esas cadeas moi longas de números son o que se coñece como ficheiros, arquivos, documentos ou en inglés files. Vale, entón, esas películas, esas imaxes, eses documentos de texto e mesmo eses xogos ou a tormenta do Fortnite son ceros e uns, cadeas longuísimas de ceros e uns que se agrupan no que se coñece como ficheiros ou arquivos. De acordo? Entón, estes ficheiros teñen que estar nalgún lugar e o lugar onde están chámase memoria. A memoria dun ordenador é un componente físico, vale, que aquí non o representamos, máis que conceptualmente como este rectángulo, donde se gardan os ficheiros. Entón, estes ficheiros, claro, non é un, sino que son normalmente centos, miles ou millóns de ficheiros. Polo cal, para poder atopalos, tanto para que o ordenador poida atopalos cando ti lle dis quero ver esta imaxen, para que o ordenador saiba onde está e tamén para que un humano sexa capaz de chegar de algunha maneira a organizar tantísima información e acceder a ela, é para o que estes ficheiros se creou o sistema de organización mediante cartafois, vale? É dicir, o que coñecemos como cartafol, directorio, carpeta, folder en inglés. Vale, entonces, todos os ficheiros dun ordenador, dunha máquina de computación, dun móvil, están organizados en ficheiros que se organizan dentro do que se coñece como sistema de arquivos. De acordo? Entón, independientemente do sistema operativo que esteades a usar, sempre hai un sistema de arquivos donde normalmente desde unha carpeta raíz, como por exemplo en Linux suele ser pois a carpeta persoal, o home, que neste caso sería o meu, Tucho, podo entrar nese cartafol e dentro dese cartafol os ficheiros os teño organizados pois noutros subcartafois que están aí dentro e podo navegar a distinta profundidade, ir afondando nos cartafois dun en un, vale? Hasta chegar aos ficheiros que me interesen, como por exemplo, pois podería ser este que ten o que se coñece como unha ruta.
Este ficheiro de nome estrano está dentro de documentos, dentro da Cartafolk Podcast, dentro deste Cidades, Bruto 02 Data e 00 de 01. De acordo? Entón, a información estructúrase. Neses cartafois podo navegar arriba e abaixo deles. É importante que coñezades estes conceptos e os diferenciades ben o que é un ficheiro do que é un cartafol. Traballaremos máis sobre iso máis adiante. Chao, chao.